Ben, hoxe imos falar do futuro, concretamente do futuro da intelixencia artificial na industria. E para iso, imos analizar tres xeitos moi distintos de construir modelos predictivos. Seguro que soan estes nomes: caixa branca, caixa negra e o que podería ser a solución definitiva, a caixa gris. Se botamos a vista atrás, a historia da industria é unha historia de evolución constante, non si? Dende a máquina de vapor, pasando pola robótica, ata hoxe. Cada salto significou máis potencia, máis velocidade, máis automatización. Pero ollo, a revolución que estamos a vivir agora é diferente. Xa non vai só de facer as cousas máis rápido, senón de ser máis listos. A clave hoxe non é reaccionar, é predicir, é anticiparse ao que vai pasar. E aquí chega a pregunta do millón, claro. Como se consigue eso? Como se lle ensina a unha máquina a ver o futuro? Como se crea un sistema que analice todos os datos dunha fábrica, por exemplo, e diga, con seguridade, isto é o que vai pasar despois? Pois ben, este é precisamente o que se coñece como o problema da predicción industrial. A necesidade que ten a industria de hoxe en día de ter modelos que se anticipen, que predigan para poder ser máis eficiente, para mellorar a calidade, e, en definitiva, para seguir sendo competitiva. A meta final de todo isto é algo que soa a ciencia ficción, pero que xa é unha realidade: construir un xemego digital. Imaginemos que temos unha réplica virtual exacta, viva, dunha fábrica ou dunha turbina eólica. Un clon digital co que podemos xogar, facer probas, simular avarías, probar melloras, todo isto sen poñer en risco o sistema real. É, basicamente, unha bola de cristal para a industria. Vale, entón, como se construe este xemelo digital? Imos co primeiro método, o que se chama modelo de caixa branca. E para entendelo ben, imos usar unha analoxía, a dun chef de cociña clásico. Un modelo de caixa branca funciona a partir de regras que xa coñecemos de sobra. Pensemos nas leis da física, da química. O noso chef clásico ten unha receta perfecta e detallada. Sabe exactamente que ingredientes usar, os pasos a seguir e, o máis importante, a ciencia que hai detrás de cada paso. O resultado, un xemelo digital que é totalmente transparente. Sabemos en todo momento por que fai o que fai. Pero, claro, aquí está o truco. Por unha banda, é xenial. Son modelos superexplicables, como decíamos. Non precisan dunha cantidade brutal de datos e as súas prediccións sempre teñen sentido físico, sempre respetan as leis da natureza. Cal é o problema, entón? Pois que son lentos, moi lentos de computar. Son ríxidos, non se adaptan ben a situacións novas, e, sobre todo, para construílos, fai falta un nivel de coñecemento experto altísimo. Moi ben, pero e se non temos esa receita tan perfecta? Que pasa cando non coñecemos todas as regras? Pois aquí entra o enfoque totalmente oposto, o modelo de caixa negra. E seguindo coa nosa analoxía, este sería un tipo de cociñeiro moi diferente. O modelo de caixa negra é xusto o contrario. Non sabe nada de física nin de química, non ten nin idea de regras. A súa única fonte de sabedoría son os datos. Dáselle unha cantidade inxente de información do pasado e el só aprende a topar patróns. É como un cociñeiro que nunca viu unha receta na súa vida, pero probou millóns de pratos. E a base de probar, aprende a identificar o que funciona. O seu xemelo digital pode chegar a ser increíblemente preciso, sí, pero ten un problema. É opaco. É unha caixa negra, non sabemos que pasa dentro, nin por que chega a unha conclusión. O bo, a súa precisión media pode ser espectacular e unha vez que están adestrados son rapidísimos. O malo, o que dicíamos, son un misterio, non temos nin idea de como pensan. Ademais son auténticos devoradores de datos, necesitan cantidades enormes. E o máis perigoso, ás veces as súas prediccións non teñen ningún sentido físico, poden chegar a decir algo que viola as leis da física, porque sinxelamente, para eles, esas leis non existen. Entón, que temos ata ahora? Por un lado, a caixa branca, o chef con regras, explicable pero ríxido, polo outro, a caixa negra, o cociñeiro intuitivo, preciso pero opaco e imprevisible. Parece que ningún dos dous é a solución perfecta, verdade? Pois isto lévanos a que moitos consideran a gran solución de futuro na industria, o enfoque de caixa gris, o noso mestre cociñeiro. A idea é en realidade moi lógica, pero á vez moi potente. E se non houvese que escoller? E se pudiésemos combinar o mellor dos dous mundos? É dicir, criar un modelo que teña o coñecemento teórico do chef clásico e, ao mesmo tempo, a experiencia e intuición do cociñeiro que aprendeu a base de probar. Esta frase resúmeo á perfección.
A clave dos modelos híbridos, dos de caixa gris, é precisamente esa, coller o mellor de cada casa. Non se trata de descartar nada, senón de fusionar as súas fortalezas para conseguir algo que ao final é moito máis poderoso. E como se fai isto na práctica? Pois hai 3 pasos fundamentais. Primeiro, antes de nada, preparamos os datos. Empregamos o coñecemento experto para limpar a información, para enriquecela, para que a IA teña un mellor punto de partida. Segundo, durante a aprendizaxe guiámola. Metemos regras físicas directamente no algoritmo. Por exemplo, decímoslle a IA: escoita, a enerxía non se crea nin se destrúe, así que as túas prediccións teñen que respetar isto. E terceiro, ao final comprobamos a resposta. Usamos de novo o noso coñecemento para verificar que o resultado final ten sentido, que é plausible no mundo real. Se o poñemos todo nunha táboa, a cousa queda bastante clara. A caixa branca, o noso chef clásico, explicabilidade alta, pero pouco flexible ante o descoñecido. A caixa negra, o catador, pode ser moi preciso, pero necesita moitísimos datos e non sabe que facer cando aparece algo novo. E logo está a caixa gris, o mestre cociñeiro. Atopa un equilibrio perfecto. Necesita menos datos que a negra, é bastante máis explicable e, sobre todo, o seu punto forte é que se comporta de maravilla en situacións novos. É, sen dúbida, a mestura ideal. Moi ben, todo isto está moi ben na teoría. Pero, para que serve na práctica? Imos ver por que estes modelos híbridos son tan importantes para a industria hoxe en día. As aplicacións son casi infinitas. Falamos de cousas como mantemento predictivo, saber que unha máquina vai romper antes de que rompa, de optimizar o consumo de enerxía de toda unha fábrica para aforrar miles de euros e ser máis sostible, de facer que as cadeas de suministración sexan moito máis eficientes, de predecir riscos de seguridade para evitar accidentes, ou mismo de axustar reaccións químicas ao milímetro para conseguir o máximo rendimento. Todo isto xa é posible grazas a estes modelos híbridos. E isto lévanos a unha reflexión final. Estamos entrando nunha era completamente nova. Unha era onde as nosas máquinas non só son aprendices que se alimentan de datos, senón que tamén son expertas que entenden as regras do xogo, as leis do mundo real. As posibilidades que se abren con esta combinación, sinceramente creo que aínda non somos capaces nin imaxinalas.